Semana con 300 euriños máis na conta. Pois vai botando contas e mentres deixan a cabeza traballando, regresamos a Entre Cruces, unha parroquia de Carballo indignada polo asalto dos cacos á súa igrexa. Os ladróns non lles tiñan medo ás alturas, entraron polo campanario. Antonio Mosquera, contanos. Vai me gustar este directo, compañeiros. Imos recrear o que pasou a pasada noite do mércores o xoves e nos imos facer de ladróns, verdade, Marisol? Sí. Marisol é veciña daqui, foi a primeira que chegou ao lugar dos feitos. Compañeiros, fixádevos, os ladróns subiron por este tellado, compañeiros, viñeron en plena noite cruzando todo este tellado, chegaron ao campanario e baixaron polo terrorífico túnel do campanario que vai dar á igrexa. E nós ímolo recrear en directo. Que tal, Marisol? Ben. Todo ben, non? Sí. Estás preparada para baixar? Sí. Foi así como baixaron, así que imos ir, vai ser unha conexión complicada, compañeiros. Vou ir eu primeiro, Diego cámara segundo e Marisol terceira, pero se os ladróns puideron, nós tamén imos poder. Cuidado coas cabezas, compañeiros. Os ladróns subiron polo tellado, viñeron por aquí, baixaron con ferramentas, con pata de cabra, con todo, viñeron baixando por esta escaleira de caracol moi estreita, compañeiros. Pouco a pouco, que tal ides, Diego, como vas? Podes? Vai a modo, cuidado coa cabeza, compañeiros. Non está fácil, pero isto é o que viviron os ladróns. Arriscamos nesta conexión, compañeiros, pero non esperábamos menos. Hai que pensar que o operador de cámara mide 1,90. Diego, Marisol, que tal vas? Ben, está dicindo que vai ben, Marisol. Intuímos que foron 2 ou 3. Seguiron baixando, entendo que vos me escoitades, e chegaron ao final da escaleira, compañeiros. Chegaron aquí ao final da escaleira. Aquí atoparon un problema, compañeiros, que aquí hai unha porta. Esta porta, compañeiros, sobreviviu todo o mundo. Marisol, estás ben? Está ben, Marisol. Chegaron a esta porta, compañeiros, e esta porta estaba pechada. Fixádevos que aquí non hai sitio para nada, pero colleron unha panca, unha pata de cabra e empezaron a bater aquí, compañeiros. Pum, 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 ata que abriron esta porta e xa estaban dentro desta espectacular igrexa, compañeiros. Mirade que plano, o que lles custou, e chegaron aquí. Lóxicamente os veciños non estaban, compañeiros, Era todo de noite, pero chegaron aquí á igrexa e aquí roubaron de todo, A verdade que foi bastante sorprendente. Logo, claro, os veciños quedaron algo indignados, lóxicamente, porque lles roubaron. Que tal, como estamos? Moi ben, indignados polo que fixeron. Moi mal. Pero a verdade que foi sorprendente este roubo, Foi sorprendente e moi mal pa a iglesia desta... Este home díxome que xa unha vez no pasado xa entraran polo campanario, ou que? Sí, xa fai moitos anos. Non é a primeira vez que entran polo campanario? No. Hai que dicir que é a única maneira de entrar, verdade? Porque se non sei se me dicía este home que as portas, porque estes quixeron entrar xa nos días anteriores, colócome aquí no medio, pero as portas principais, digo, son de Carballo Forte, viñeron, intentaron de Castaño, de Castiñeiro, non o conseguiron, estudaron todo e subiron. É dicir, que esta igrexa podemos dicir que está blindada, a única maneira de acceder é por onde acabamos de vir, polo campanario. Sí, polo campanario. Polo resto é imposible. Hai que lembrar, compañeiros, que o esforzo que fixeron foi grande e o que levaron, pois, polo menos económicamente, tampouco valeu tanto. É dicir, antes nos dicía Luís que máis ou menos pois se calculaba menos de 2.000 euros, Sí. pero é dicir, é máis o valor sentimental que podía ter. Sí, que... Compañeiros, non sei se tendes algunha cuestión. Isto foi o que pasou aquí, en Entre Cruces, en Carballo. Sorprendente este roubo. Indignante, dicía a señora, pero a verdade que foi bastante sorprendente, Spider-Man pode que estea solto. Indignante e sorprendente. Non sei se contaron a Antonio, porque levaron a cruz procesional, e non sei se a procesión vai ser nos vindeiros días ou non. Non sabemos. Igual fai falta cruz. Di que levaron a cruz procesional. Iso sabía quizáis Luis que era o San Cristán, pero non sei a procesión, ti sabes, Marisol, vente para aquí. A procesión cando é? Será no verán a procesión, non? Polo verán, bueno, tamén temos son todos polo verán. E por corpos Toda é a máis... festa, todo decir que as cousas se Sí, sí. poderán repoñer, non? Supoño que Claro, sí, decir, pero, bueno, claro. é máis polo valor sentimental, compañeiros, Entendo. non? E, claro, están indignados, pero tamén sorprendidos por todo o que pasou. Algo máis, compañeiros? Nada máis, Antonio, que o Cosa Gallán rara, se faga xustiza e atopen os culpables, que imaginamos que a Garda Civil está facendo as súas pesquisas. Porque se pensa que unha... De feito, gracias por lembrarme isto, soubemos, que se comentaba por aquí, ímonos colocar aquí para estar todos, que nunha parroquia próxima, xa no concello de Tordolla, como se chama a parroquia? En Anxeriz, esta pasada noite houve outro roubo tamén na igrexa. ¿Ah, É sí? dicir, que supoñemos que hai unha banda que está roubando por esta zona, non? Por esta zona de Carballo, de Tordoia, porque hai varios roubos durante estes días. Así que, bueno, entendemos que é unha banda que está... Pois, está roubando nas igrexas, que está preparada.
Rapiñas, Antonio, pois o gallá se paga xustiza. Falamos moitísimas veces de roubos nas igrexas. Certo é que teñen a igrexa moitísimo patrimonio, é difícil de controlar, e van ali os cacos a coller cousas, ás veces de moito valor e outras de pouco, pero que sí teñen gran valor sentimental. Ben, estamos na mesa laretar xa con Marcos, con Octavio, con Nerón. Nerón. Busca a familia.